Hai moita preocupación no sector marisqueiro da Ría de Arousa polos malos resultados que tiveron o ano pasado. As confrarías da Ría facturaron arredor de 69 millóns de euros. Iso significa un 18% menos que en 2023. Un ano desastroso para o marisqueo na Ría de Arousa. Así describe o patrón maior da illa a difícil situación que vive o sector tras os malos resultados do 2024. Nesta confraría facturaron 2 millóns de euros menos que no 2023, un ano no que as capturas xa foran cativas. A situación que vimos sufrindo non nosa cofradía, sino en todas as cofradías de Galicia é un descenso acuciante e desastroso. As algas na valla Longueirón pois é o único que se está librando un pouco desta catástrofe que estamos sufrindo, destes, vamos a dicir, cambio climático, ou non sei como dicirlle, porque eu non me sinto capacitado para dicir cal é a situación ou o que está perjudicando a todo o recurso que hai na Ría de Arousa. Segundo anunciou o patrón maior, a confraría da Illa de Arousa vai se ver obrigada a tomar medidas drásticas. No 2023, cunha facturación que foi o dobre da deste ano, xa tiveran que reducir un 10% os salarios dos 18 traballadores do pósito. O ano pasado facturamos 4.300.000 euros e houve que facer unha reducción de sueldo de un 10%. Este ano non sei cal van ser as medidas, é dicir, pero xa me dirá a nosa asesoría cal son as que temos que tomar, pero van a ser ao mellor drásticas. Segundo os datos oficiais da Xunta, as confrarías da Ría de Arousa facturaron o ano pasado 69 millóns de euros, o que supón 15 millóns e medio menos que no 2023.